A miña primeira lembranza fai moitos anos, pois por o 90 máis ou menos. Eu son dun pueblo de cerca de Lugo, de Taboada, e gustábame moito o baloncesto, practicaba baloncesto no cole, e o meu tío invitoume a un partido do Breo no municipal fronte ao Real Madrid. A tope de xente, había fume, vimos o partido nas escaleiras e creo que aí me namorei do Breo. O ano seguinte viñen a estudiar a Lugo e xa empecé a baixar de forma regular ao municipal. Aí é difícil porque teño moitas moi boas, quizás aí un pouco máis reciente. A verdade é que hoxe que estaba aquí David Gil teño esa lembranza de non tanto do partido nin dos tiros libres, pero si da celebración que houbo despois nas rúas. E quizáis a do ascenso do 19 tamén, moi boa. Como xa vivindo co meu fillo, ca miña familia, moi ben. Foi no partido de playoff en Ourense, con Salva Arco no equipo rival. De feito, teño que decir que durante bastante tempo non podía ir a Ourense, despois nin ver os partidos, porque era como... Bueno, ese día chorei por o Breo. É a miña paixón a nivel a ficción. Encántame o Breo, encántame o baloncesto, pero por encima do baloncesto encántame o Breogán. Significou moito desde que son nai traer o meu fillo desde pequeniño, que viva no Breo, que este involucrado no baloncesto. Moito, eu organizo casi a miña vida e os meus fines de semana sociais en función de onde xoga o Breo. Espero un Breogán consolidado en ACB, ou consolidado na Liga Endesa, forte, o sea, sendo o club que somos modesto, pero sin pasar apuros, pero creo que estamos no camiño de conseguilo. Creo que tanto o corpo, o sea, o equipo directivo que hai agora, o Consello, o están facendo fenomenal e confío en que vai ser equipo de ACB durante moitos anos.